continuación solicitamos al presidente de la Diputación de Pontevedra, don Luis López, que suba al estrado para darles la bienvenida. Alcalde de Pontevedra, consellera de Medio Ambiente, presidente de COXAPO, diputado provincial Alberto Uriz, alcaldes, concelleiros, representantes de comunidades de aguas de países como Austria, Dinamarca, Finlandia, Irlanda y, por supuesto, España, autoridades de la comunicación. Muy buenos días a todos e a todas, e benvidos á provincia de Pontevedra, benvidos ás Rías Baixas, porque seguramente que se hai algún lugar no mundo no que se podría celebrar esta conferencia internacional, a provincia de Pontevedra sería dos máis aqueidos. E non o digo só porque levo todo o mes de setembro, parte do mes de setembro, con esta chuiva miúda que fai que sexamos un paraíso, senón que tamén o digo porque a auga ou a ausencia dela é un reto en moitos lugares do mundo, pero nesta provincia a temos en abundancia. Non o digo porque nas Rías Baixas, ou si, tamén a auga a temos presente de todas formas, desde as ondas que están aí nos nosos mares hasta as augas termais e, por suposto, pasando por todos os ríos que percorren os concellos todos da provincia. En ese territorio abundante en auga temos o mellor marisco e o mellor pescado, o mellor viño e tamén os mellores produtos do campo. E sei que para muchos de los que están aquí es la primera vez que están en la provincia de Pontevedra, en las Rías Baixas, conformados por 61 concellos de interior a costa del norte a sur, y verán y descubrirán que tenemos tesoros infinitos, y cuando los descubran querrán volver a venir. Por eso que ya saben que en Pontevedra quien prueba repite, y cuando vuelvan serán igual de bienvenidos que en el día de hoy. Ter auga en abundancia é unha bendición, pero non soluciona os problemas todos. A alimentación, o abastecemento, o asanamento, o aproveitamento deste recurso tan vital e escaso supoñen tamén un desafío para moitos núcleos de poboación da provincia. E, por sorte, contamos con persoas comprometidas tanto co medio ambiente como coa súa terra. Persoas que enchedes este teatro principal de Pontevedra, que debemos de recoñecer que as expectativas pues viron superadas. Desde o momento que tamén tuvemos que ampliar esta parte de arriba, para que pedimos disculpas por as incomodidades que poidan estar aí os presentes na parte alta deste teatro. Estou a referir, sin lugar a dúbida, a todos os que formades parte das comunidades de usuarios de auga da provincia. Persoas que poñedes o vosso tempo, poñedes os vosos recursos para mellorar a calidade de vida da veciñanza e tamén, o máis importante, para mellorar a xestión dun recurso tan sensible como é. E grazas á labor de construción de novas redes de abastecemento, do control de consumo, de implantar novidades tecnolóxicas, esa sustitución que face desde tubaxes, as melloras continuas en captacións, pois fai que moitos vecinos e veciñas da provincia conten con auga corrente nos seus lugares ou lle sirva para baixar o prezo que pagan pola factura da auga. E é un exemplo de solidaridade, de convivencia, de respeto polo medio ambiente que merece o apoio máximo por parte desta Diputación, porque por primeira vez na historia habilitou recursos, programas, accións para as comunidades de auga e que sitúa a provincia de Pontevedra como un referente en España en políticas de auga. O plan Máis Auga, que mobilizou en 2 anos preto de 4 millóns de euros, con axudas entre 6.000 e 10.000 euros, donde se levan beneficiados xa preto de 600 comunidades. O Navarra, 300.000 euros, que vai a permitir de entrada a regularización de 61 comunidades, 61 traídas de auga, que é un asunto demandadísimo por a veciñanza da provincia de Pontevedra. Desde a Diputación soupemos e quixemos darlle apoio, mesmo os premios que van a ser os primeiros, premios Máis Auga.
donde queremos premiar a sensibilidade da veciñanza que a xestión da auga. Así que, para rematar, queridas amigas e amigos, eu gustaríame, antes de facelo, amosar o noso agradecemento e recoñecemento, en primeiro lugar, a Coxapa. Tivemos claro, fai 2 anos, cando quixemos poñer en marcha este proxecto, que tiñan que ser pata fundamental de todo este camiño que estamos a percorrer, considero que exitoso. Por iso que, insisto, moitísimas grazas a Coxapa. A Consellería de Medio Ambiente. Nós, desde o primeiro momento, na Xunta, na Consellería de Medio Ambiente, tiñamos un aliado, e desde o minuto 1 recorrimos a él para poñer en marcha e ir da man para dar cobertura a todas as necesidades que se podían plantexar, para que eles tiñan un altísimo máis grado de coñecemento que nos iba a permitir acertar aínda máis. Articular isto todo a nivel de Diputación pois é un tema de persoas, e aquí o gran valedor das traídas do asociacionismo, pois o deputado Javier Torres. Poñer a andar isto todo non foi doado. Él pois está facendo de xeito excepcional, e logo pois ese agradecemento e recoñecemento a todas as asociacións de Galicia, de España e de Europa que traballar desde xeito altruista e desinteresado pola sustentabilidade e o cuidado do medio ambiente a través da xestión da auga. Quero reiterar o compromiso da Diputación non só en seguir articulando e poñendo en marcha proxectos e plans específicos para as comunidades de usuarios de auga, senón tamén o noso compromiso coa sustentabilidade en todas e cada unha das nosas accións, sexan en materia de acción comunitaria, en infraestructuras, turismo ou deporte. É desexar que esta conferencia internacional sexa moi proveitosa para todos os que estades aquí e que xurdan novas ideas para seguir dando pois esos pasos que nos van a facer que sexamos un territorio moito máis sustentables, con moito máis cuidado do medio ambiente, en definitiva, un territorio moito mellor. Máis nada, moitas grazas, bo día.